Xa está listo o proxecto de renaturalización do Río dos Gafos ao seu paso polo barrio de Campolongo. A obra confírmase como unha intervención ambiciosa, superará os 4,6 millóns de euros e precisará de 12 meses de traballos. Que non se conocen así como moitos proxectos ou prácticamente ningún de levantamento dun río urbano con formigón, como vamos a facer aquí, non? O Concello de Pontevedra, porque estamos aí dentro das dificultades, facendo cousas que necesitan facer outros concellos. A intervención é profunda, non se dividirá en fases, pero se fará de xeito secuencial, comezando pola zona de Xeneral Rubín. Ademais, permitirá liberar a canle do río dunha cuberta de máis de 7.000 metros cúbicos de formigón, que despois se reutilizarán noutros puntos da obra. Non podemos destapar todo de golpe, porque exactamente nós sabemos o que facemos, pero non o que se fixou nos anos 70. Entón, temos que ir dunha forma secuencial, destapando, desviando o río, facendo en cada unha das dúas partes, demolendo muro e facendo xa o novo encauzamento con perpiaño. O proxecto modificará tamén o cauce do río, eliminando ángulos pouco naturais e facendo curvas máis suaves. As pendentes máis abruptas cara a canle estarán protegidas por valados. Pola contra, na zona do hórreo facilitarase o acceso á auga, creando unha especie de pradería con sendeiros fluviais. Porque despois isto influenciou moito o diseño que vos imos presentar, porque hai unha parte dese diseño que intenta rememorar un pouco ese trazado curvo do río, ¿no? Naturalizalo un pouco máis. Bueno, la transformación urbana es total, pero es que además tiene una transformación muy importante que es la que no se ve, que es toda la mejora hidráulica y toda la población que estamos protegiendo de ese riesgo de inundación y además toda la renovación de los 550 metros lineales que había a cada lado de canalizaciones obsoletas, que ahora mismo estamos renovando y retrancando del cauce. Repartiránse 3 pasarelas para facilitar o paso entre as dúas beiras. Unha delas, a que se situará na contorna dos colexos, terá unha anchura de 12 metros, actuando como unha praza con mobiliario urbano. Tamén plantaránse 98 novas árbores, acadando 700 metros cadrados de cobertura natural. Comprender cómo era ese río antes, ¿no? Porque al final teníamos que restaurar desde cero un ecosistema que ahora mismo no existía. Entonces teníamos que de verdad entender tanto las actividades como a nivel ecológico, como a nivel del paisaje, cómo era ese río y qué se hacía ahí, si de alguna manera queríamos volver y recuperar lo que estaba antes, ¿no? O proxecto presentarase mañá á veciñanza, despois enviarase a Augas de Galicia. Unha vez teño visto bo do ente autonómico, comezarase o proceso de contratación. A idea é pechar canto antes a licitación.